Ola, bo día a todos. Instrumento número 25. Aquí o temos. E por que temos este instrumento aquí? Porque vamos a viaxar, sabedes a onde? A África. Onte estábamos nas Illas Canarias, que é un arquipélago de África, pero vamos ir a terra, zona de Senegal, Burkina Faso, Costa de Marfil, que é onde se asocia hoxe en día geográficamente, pero un instrumento que representa a música de percusión africana moi ben. Un instrumento moi interesante porque, un instrumento membranófono, madeira, pel, en fin, pero que acada diversos sonidos. Vale, os que o saben tocar, non vou a facelo soar, pero non sei tocalo, sacanlle moito ritmo, un son precioso, unhas combinacións rítmicas espectaculares. E, este djembe, que é un djembe normal e corrente, que merquei un día que pasaba por Ribeira, que fui a dar unha volta e o vin, e, ese día estaba pensado para que eu tuvera este djembe. Pois aquí o teño, na casa, e, como sonaría un djembe? Pois algo vou a facelo soar. Un djembe, un instrumento moi interesante que nos achega a cultura musical africana dun xeito total. E ben, quería dedicar este episodio instrumental a un dos especialistas en música africana máis importantes do mundo mundial, o meu querido profesor e amigo Polo Vallejo. Aquí teño dous dos seus moitos traballos sobre a música africana, dos librodiscos que condensan, sobre todo traballou moitísimo cos Wagogó de Tanzania, ca música infantil e non infantil, en fin, son un referente para quen queira achegarse á música africana total. Pois nada, con este día, con meu dedicatoria a meu querido profesor Polo Vallejo, vos desexo que teñades un bo día e seguimos na casa.